son Xurxo Cegarra, son director de INSATI, tamén actuamos como coordinadores do proxecto Covilet. Covilet nace por iniciativa do CHUAC nun escenario de pandemia no que o seu equipo de xestión e de control de infeccións nosocomiais pois, que como sabemos é unha das principais causas de mortalidade e de morbilidade dentro dun centro hospitalario, pois tivo que enfrentarse, pois, eso, dun día para outro, pois, a aparición do COVID, non? Ademais, nun escenario no que a evidencia científica de como se transmitía este virus, pois, mudaba dun día para outro, é dicir, que esa unha creencia inicial na que esa transmisión se producía a través de superficies, pois, pouco a pouco a evidencia, pois, foi mostrando que este contagio se producía a través de aerosoles e por vía aérea. Entón, pois neste escenario plantexaron un reto moi ambicioso, pero tamén ilusionante, e era, seremos capaces de, facendo uso de tecnoloxía ultravioleta C, de actuar de xeito dinámico e en tempo real sobre certas zonas do hospital onde hai constancia ou polo menos sospeita de que temos infeccións COVID. Entón, con este reto sobre a mesa, pois nos xuntamos o Consorcio Covilet, que é mediante colaboración efectiva, 5 axentes, 2 organismos de investigación, por un lado a Fundación Profesor Novoa Santos como ente xestor do Instituto de Investigación Sanitaria, Investigación Biomédica da Coruña, representado polos grupos de investigación ATIS-INEVIC e o seu grupo de microbioloxía, a Universidade de Santiago de Compostela polo seu grupo Photonics for Life, especializado en tecnoloxías fotónicas, e tamén o seu grupo de microbioloxía, e 3 empresas. Por un lado, unha empresa industrial, que é SEDGA, unha empresa especializada en fabricación de equipos de iluminación e con unha experiencia previa tamén en sistemas de desinfección mediante ultravioleta sobre superficies. Wireless Galicia, unha empresa tecnolóxica especializada en sistemas de sensorización e IoT, e INSATI, especializados no desenvolvemento de sistemas cloud de sistemas de soporte a toma de decisión. En que punto estamos? Pois agora estamos traballando intensamente na construción dun prototipo funcional de cara ao desenvolvemento dun piloto neste mesmo ano, no 2022, que nos permita 2 grandes cousas. Por unha banda, a detección, é dicir, a detección do virus, tanto directa, ese, digamos que podría ser un dos retos máis grandes, que ademais estende o que é o proxecto Covilet, concretamente o grupo de microbioloxía do Instituto de Investigación Biomédica está traballando en paralelo noutros proxectos, establecemos aí certas sinerxias para esa detección directa e tamén indirecta, pois a través de sistemas de sensorización basados en sensores CO2, temperatura e, pois toda esa parte de sensorización. Eso na parte de detección e, por outra parte, na parte de actuación, é dicir, unha vez que temos esa evidencia ou sospeita de que está presente o virus nunha determinada zona, pois actuar mediante patróns de radiación dinámica sobre certas zonas. Concretamente, plantexamos a actuación en conductos de ventilación, que, en edificios públicos, hospitais, pero, Covilet, en xeral, pensamos que ten aplicación moito máis alado que un centro hospitalario, pero creemos que como primeiro paso é moi interesante pilotalo neste espazo, pois digamos que é uns dos medios de transmisión que evidentemente máis risco, todos os sistemas de ventilación. E, por último, Conecta COVID, a convocatoria que nos permitiu, pois basicamente o máis importante, que é a posibilidade de arrancar para nós un proxecto ilusionante, vemos a posibilidade de colaborar en diferentes disciplinas e creemos que, sobre todo na parte dos organismos de investigación, creemos que están, nun traballo punteiro, xa non decimos nin autonómico nacional, sino eu diría que internacional, e, pois arrancar unha liña de investigación que, con tecnoloxía galega, creemos que se poderá chegar moi longe.